O fío da entrevista que lle facíamos a pasada semana na Ruada o mariñeiro invidente de Callón, foron moitos os amigos que nos escribiron cartas non só para agradecernos o feito de que trouxéramos a un cego o programa, cousa que non deben agradecernos porque ten que ser así, senón de cartas de persoas que dicían hai un mundo dos invidentes que os que vemos non coñecemos e sería bo, pois, de cando en cando traer algúns casos que son dignos do coñecemento de todos. Nos coidamos que este pode ser un dos casos. É un galego, é un irmán noso que agora está en Madrid e que ten un mérito tremendo. Ele é de Espasante, do porto de Espasante, aló en Ortigueira. E a pesar de ser invidente, acadou o doutorado en Filosofía e Letras con sobresaliente cum laude. Chegou a ser, ademais, profesor da Universidade Complutense. Estamos a falar, miñas donas e meus señores, de don Enrique Pajón Macloi. Boas noites, que tal? Boas noites. Como vai eso? Vai ben, moitas gracias. A cousa merece un aplauso forte, eh? No, digo eu, non sei. Porque sexamos claros, don Enrique, que un invidente, pois, chegue a un doutorado en Filosofía e Letras con sobresaliente cum laude, todo o que chegou vostede, que xa contaremos, é unha cousa seria. Bueno, é unha cousa de voluntade, de traballar. É cuestión de traballar, sí, o interés sempre o tuven. Vostede, dicíamos que vive hoxe en Madrid, sí, onde ocupou cargos importantes. Sí, vivo en Madrid, ali traballo, allí teño que vivir. Pero sempre que a nostalgia de Galicia, sempre pensando e vindo de vez en cando por aquí a descansar, a poder tomar forzas para seguir traballando. Lémbrase moito de Espasante? Sí. Sí, de Espasante e de toda Galicia. Cada vez que me encontro moi cansado, o único sitio que de verdade me relaxa, me deixa forma de poder continuar traballando é vir a Galicia. Mire, antes de preguntarlle polo que lle quería preguntar, hai unha dúbida que quixera que me resolvera vostede, e é que vostede que se di moi galego, etcétera, tal, ten un apelido un tanto raro, o segundo, que é escocés, irlandés? De orixen escocés, pero é que meu abuelo era de Irlanda, era irlandés. Miña mãe é cubana e meu pai é galego, o sea, eu nacín tamén en Cuba, o sea que pero vin pa que é moi pequeno. Sí, o orixen é escocés, aunque ben transmitido por Irlanda. O sea que vostede é galego de ascendencia irlandesa, procedente de Escocia, nado en Cuba, residente en Madrid. Ei, Carballeira! Sí, é unha mezcla. Sí, así é. Así é. Mire, vostede quedou cego aos 9 anos, non si? Sí, cerca dos 9 anos, 8 anos, cerca dos 9. Que foi polas festas de Espasante, non? Non foi as festas, non. Non que era unha bomba, un foguete ou como foi eso? Non foi así, non. Foi peor. Un artefacto bélico, un artefacto de guerra. Puxeme a xogar con el, puxenlle lume e pumba, estoupou. Estoupou, eso. E claro, vostede naquel momento caixo o mundo dos pés, claro. Iso, na vida dunha persoa, ten que ser terrible. Bueno, ao principio non me din ben conta do que pasaba. E despois pensei que tiña dificultades moi grandes, pero que podría seguir facendo algo. E vostede con forza de vontade di: estou cego, pero eu vou facer o bacharelato. Bueno, antes de eso, porque eu non sabía siquiera que os cegos podían estudiar. Puximos a lindar as vacas, a traballar nos terreos como podía facer, pouca cosa, pero vamos, estaba disposto a traballar nos campos despois, incluso traballei nun muiño. Despois chegoume unha carta que podía entrar ao colexio de cegos de Pontevedra en plazo improrrogable de 10 días. Aos 4 estaba xa no colexio. En Pontevedra fixen a primeira enseñanza, aí fun seleccionado para estudiar o bachiller en Madrid, pasei ao colexio de cegos de Madrid, ali fixen o bachillerato e o magisterio. E despois salín, ganei unha oposición para especialistas en imprentas e bibliotecas Braille, e ao mesmo tempo que traballaba, estudiaba na universidade. E fai vostede unha carreira superior, cando outros que ven non aproban máis que 2 o ano. A mellor é que hai que ter... Xente rixe, pero que é, sí. Vostede tería compañeiros con todas as ventaxas do mundo, e co seu lado non fixeron nada, claro. Pode ser que hai que ter algunha que outra dificultade para traballar mellor. O que ten todo resolto tampouco traballa demasiado. Non sabemos o que temos ás veces. Sí. Claro.
E vostede como podía facer a carreira? Que levaba un casete a clase? Non. Como facía? Non. Tomaba notas en braille? Algunha nota en braille, poucas. Estudiaba máis ben por libros, Pero por libros en braille, claro. libros en braille, tamén en cinta magnetofónica. Algúns compañeiros tamén me leían. Ao principio era moi difícil porque non había apenas libros que me sirveran. Sí. Despois, pouco a pouco, foron aparecendo máis libros. Despois, eu mesmo traballei na imprenta de directora, despois xefe da sección de cultura. Xa me dábame conta de que era un gran problema para os cegos facer unha carreira universitaria. Claro, claro. Entón, dediqueime a seleccionar libros para que foran postos en braille. Eu mesmo fundei o libro falado para cegos. Graváronse moitas cousas. Hoxe hai 30 e pico mil volúmenes en braille, unhas 70.000 horas gravadas. Ahora sí, ahora podes estudiar. Tamén, como estudiaba tamén ao mesmo tempo francés e inglés, leía tamén das bibliotecas de París e de Londres. Iso axudoume tamén bastante. Algúna cousa de Italia ou de Alemania, pero eso... Vostede, coidamos que cando se puxo a estudiar a carreira superior, bueno, o seu objetivo sería acabala, aprobala, non? Pero pensou algunha vez que levaría o sobresaliente con laude? Non, nin pensei... Porque eso xa debe ser o máximo, vamos. Non, nin pensei en eso, nin pensei en acabala, nin pensei en nada. Tiña a necesidade de estudiar, de investigar, de aprender, pero non tiña un fin práctico. Non, era facer asignaturas porque me interesaban, as que non me interesaban estudiabas menos, as que me interesaban estudiabas máis, despois as notas eran peores nas que estudiaba máis, naturalmente. E así foi marchando, e despois, cando fun ao doutorado, pois nin pensei en que había nota. Sorprendeume, cando me chamou o presidente do xurado, díxome, des sobresaliente cum laude. Sorpresa. E despois houbo algo máis. Dixeronlle, non se nos vaya vostede e quédese aquí de profesor. E quedouse vostede de profesor dos que ven. Sí, curiosamente, eu había feito filosofía. Un dos cursos do doutorado fíxeno en historia comparada das religións non cristianas, claro. E, cando foi o momento do examen, preguntoume o catedrático, era galego tamén, había sido profesor aquí de Santiago, era Montero Díaz. Preguntou que habíamos leído cada un, que habíamos leído da materia. E todos os mundos había leído 2 ou 3 libros, 5 ou 6, eu había leído 102. E entonces díxome, bueno, si podes quedarte con nosotros a traballar aquí en esta asignatura. No departamento. No departamento, encantado. E ali traballei 6 anos, un ano como invitado e 5 como ayudante. É evidente, don Enrique, que o seu caso é un exemplo para todos nós, por os que temos a sorte de ver, pero, sen dúbida, é un exemplo máis directo para os que non poden ver. Que lle diría vostede neste senso os cegos, os invidentes de Galicia, que, non sei, o millor pensaron nun momento que non tiñan probabilidades de chegar a nada e que agora están escoitando pola televisión de Galicia que un home como a eles chegou a tanto no mundo do estudio? Bueno, eu diríalles tanto aos cegos como aos que ven que non perden o tempo, que hai moitas cousas que facer, hai moitas cousas que aprender, e que o mundo necesita de persoas que con un máis ou menos inteligencia, que traballen, que estudien, que se preparen, que, como di unha obra dun amigo meu de Boero Vallejo, un home oscuro, si se empeña, pode transformar o mundo. Ahora que estamos además en unos momentos en que hai tanta desviacións por que sei eu, por drogas ou por cosas que a xente non sabe que ten que facer. Hai moito que facer neste mundo. Hai moito que facer e hai que prepararse, e cando parece que non se ve nada por diante, que traballar para qué, estudiar para qué, pois xa o veremos. Ahora, de momento, prepararse. Eso diría eu aos cegos, que hoxe poden facer con certa facilidade. A ONCE mesma dá moitas facilidades para os cegos que queren prepararse. E os que ven tamén. Desde logo vostede non perdeu tempo, porque, ademais de todo canto levamos dito de don Enrique Pajón,
Ele viaxou tamén moito polo mundo, participou en congresos, en reunións internacionais, e ademais escribe libros. Xa ten un publicado que se chama Psicoloxía da cegueira, ten outro en trámites de ser publicado sobre Buero Vallejo, non si? Sí, teño publicado moitos artículos, libro ese, sí. E despois teño escrito agora un libro que me levou 14 anos de traballo. Titúlase Buero Vallejo y el antihéroe, una crítica da razón creadora. O sea, o libro é un estudio do teatro de Buero Vallejo, pero non un estudio de teatro máis, porque hai xa moitos escritos sobre este tema. Aquí en Santiago hai un catedrático da Universidade, Luis Iglesias Feijóo, que ten un libro moi bon, que se titula La trayectoria dramática de Antonio Buero Vallejo. Bueno, o sea, ese aspecto dino por ben estudiado, o que fixen é un traballo sobre a posible filosofía do porvenir, do futuro, a partir da literatura, da cultura española, da dramaturgia de Buero. Buero é un dramaturgo a medias entre literato e filósofo. Eu faríalle dúas últimas preguntas sobre o seu primeiro libro, sobre un tema que se deriva dese libro, a psicoloxía da cegueira. Sí. O cego invidente ten unha psicoloxía, ten un carácter especial, cecais derivado dese... Eu penso que sí, bueno, penso que chega a unha conclusión, creo que bastante científicamente estudiada. Calquer cousa que se interrumpa na vida, que cambie o rumbo da vida, influye na psicología, influye na personalidade. E o libro que eu fixen está mal titulado. O título que eu lle había posto era Psicología profunda e cegueira, Psicología profunda e cegueira. O sea, era o estudio da personalidade. E o editor dixo que non, que parecía mellor, é como os editores mandan. Claro. Pois tuve que decir que sí. E, efectivamente, o que fixen foi un estudio dos traballos de nenos cegos del 510 traballos de nenos cegos por debaixo de 21 anos, e analiceilos como se fosen test proyectivos. Ben, pois, a partir desas experiencias e dese libro, e con isto queremos acabar xa, don Enrique, eu faríalle esa última pregunta que nos afecta a todos os que vemos. O ter o cego, o ter o invidente, esa psicoloxía especial, os que vemos, aparte de cumplir esas normas que nos ensinaron desde nenos, de axudarlles sempre aos cegos, de axudarlles a pasar a rúa, etcétera, avisarlles dos perigos, que máis debemos facer polos invidentes? Ou cambiando o tema para que sexa máis práctico, que é o que máis lle molesta aos invidentes na vida diaria, quizá, da relación cos demais? Si cambio eu a pregunta, que é o que máis agrada? Ou, vamos a eso, Sí, e con eso acabamos. o que máis agrada é que nos tomen como personas normales, sin pensar en que é un tipo diferente. Porque as diferencias esas que eu marco no libro son tendencias que se poden superar. Eu escribín o libro, ademais, pensando en que colaboraba con eso a que os cegos puidésemos superar esas dificultades. Se un cego ten, por exemplo, unhas tendencias destructivas, se as sabe, pode superarlas. Outras son tendencias boas, por exemplo, o afán da amistad. Si tende a amistad, pode cultivalo. Entonces, o vidente que trata con nosotros, o mellor que pode facer é tratarnos como se non fóramos cegos. Tratarnos con naturalmente. Se un momento hai que leerlle unha carta no restaurante ou unha nota do periódico, claro, nosotros non vemos, necesitamos axuda. Pero na vida normal, na amistade, o que queremos é ser como outros, como os demais. Pois xa o sabemos todos, dixo don Enrique Pajón Mecloi, que sen dúbida, como dicíamos, é todo un exemplo. Don Enrique Pajón, que nos chegou de Madrid, aínda que el, como ben dicía, presume de ser despasante e de Ortigueira. Gracias, e que sigan eses éxitos personais e profesionais polo mundo. Gracias a ti e gracias a todos os que han escoitado. Moitas gracias. Nos seguimos de ruada, miñas donas e meus señores, con esa magnífica banda de música popular.